Ola a todos, eu son Sara Feijóo Martínez, alumna de primeiro bacharelato e hoxe veño a explicarvos o que é a campaíña. Imos comezar observando algunhas definicións, acepcións e termos que se atopan no dicionario da Real Academia Galega ou RAG e tamén imos consultar o dicionario do Digalego. Imos comezar falando pola súa descripción anatómica. A campaíña, ou tamén coñecida como a úvula, ou o pingañón e incluso o pinguel, é o lobo que pendura da parte posterior do padal na entrada da gorxa. Mais concretamente, esta está delimitada superiormente pola zona libre do veo do padal, por abaixo pola raíz da lingua e polos laterais polas amígdalas e por unha zoa do veo do padal. Está formada por tecido conxuntivo e mucosa, ademais de tres músculos: o tensor, o elevador padal e o propio músculo da úvula. Funciona co resto do padal brando separando a cavidade nasal da cavidade bucal e impedindo que a comida e os líquidos cheguen a esta última no vómito. Existe o son uvular, no que na activación do son vai intervir a úvula. Outros significados que poden adquirir este termo son campaíña, campá pequena, xeralmente cun mango para facela soar, campaíña, campá pequena que se colga do pescozo de algúns animais para localizalo, e campaíña como planta herbácea que posúe flores de coroal tubular. A modo de curiosidade, non deberíamos de confundir o que é a campaíña da nosa boca ou o que é a campaíña das outras acepcións mencionadas coa campaíña asociada á fada, persoaxe principal dunha saga de películas animadas para nenos e nenas moi pequena e moi famosa. A maiores, esta fada sae tamén nas películas de Disney de Peter Pan como a súa mellor amiga. E ata aquí o vídeo cun novo termo para o Dicionario do Corpo Humano e a Saúde. Moitas grazas pola vosa atención e vémonos noutro vídeo.